Se temos un módulo de almacenaxe de actividades de H5P e non queremos que se sean visibles para o alumno, o que temos que facer é ocultar unha a unha as actividades ou ocultar directamente todo o módulo. Isto non impide que empreguemos as actividades de H5P inseridas en etiquetas para que nos deixen rastro ou en páxinas ou en libros. Para que iso suceda, aínda que estean ocultas, temos que ir unha a unha, seleccionar en editar e facelas disponibles. Isto fai que o alumno non vexa esta actividade, pero que non si a podamos empregar inseridas noutras dentro do noso curso e que deixen rastro. Entón, facendo este sinxelo trámite, facer disponible cada unha delas, podería, co código HTML ou ben co código de inserción de entre paréntesis, pegalas ou embebelas en etiquetas, páxinas ou libros e que deixen rastro na validación. Então, ocultar e facer disponibles.